Se a este rapaces e rapazas do Colexio Amadeo Barroso lles preguntamos por John Lennon, Paul McCartney, George Harrison ou Ringo Starr, pode que a maioría non saiba onde situálos, pero algúns se achegaban á exposición sabendo quen son os Beatles. Sí, porque mi mamá los escucha. E hai unha canción que non me acordo como se llama que me gustou. E o máis importante, saben como soan. Seime a de Help, a de Yesterday, ninguna máis. Na casa non escoitei, bueno, soame os Beatles, pero non escoitei moito. E me sei unha canción que é Yellow Submarine, que foi unha guapada, basicamente. Gozan como que son, nenos e nenas, de todo o percorrido no que se lles vai explicando a historia detrás de cada unha destas pezas. Eles teñen as súas preferidas. A mí me está gustando mucho lo de lo, el Beatlemania, porque, no sé, me gustan los Funko Pops de, y los muñequitos. Me gustó mucho la de Yesterday, y que es muy interesante. Ah, donde están las guitarras firmadas porque están muy chulas, son con las que tocaron. Las guitarras también. Gustan por la firma y de porque es realista. Gustan mucho. Los fungos y también las guitarras así firmadas que están guays, así firmadas de los Beatles. E la roupa, que isto está chulo. O certo é que a exposición ao redor do universo Beatle está se convertendo tamén nun atractivo para as visitas de centos de escolares.